O Día das Letras Galegas 2025 está dedicado ás cantareiras e ás cantigas. A importancia da transmisión oral na historia galega adquire unha dimensión moi salientable na permanencia da nosa cultura na emigración. Para falar diso estou con Valentín García, secretario xeral da Lingua, e comezo coa pregunta: cal é a importancia específica da celebración deste Día das Letras Galegas 2025 dedicada ás cantareiras e á transmisión oral da lírica popular? Pois unha importancia moi grande, porque é unha forma de prestixiar a tradición popular, que para calquera lingua ou para calquera cultura é moi importante, pero se cabe en Galicia, pois aínda máis, por as nosas condicións, na nosa propia idiosincrasia, tanto poboacional como cultural, territorial, a riqueza que temos ao longo de Galicia na nosa tradición oral é inmensa, non? Queda así de manifesto en cancioneiros como o de Castro San Pedro, como o de Dorothea Schubert e Antón Santa Marina, como os de, como os de Xosé Luís Foxo, por exemplo, non? Que son auténticas compilacións, auténticos tesouros de tradición oral, mantido fundamentalmente por as mulleres en Galicia durante séculos, non? Transmitido de xeración en xeración para que hoxe poidamos lucir pois grupos tan modernos, de tanta vanguarda, como poden ser, bueno, as máis que coñecidas, por exemplo, Tanxugueiras, Fillas de Casandra, Mondra, tantos e tantos grupos que beben da tradición oral para elaborar produtos culturais da máis fragante actualidade, non? De igual xeito que en Galicia, en Bos Aires e outras cidades con importante presenza galega, apareceron nas últimas décadas numerosos grupos de cantareiras. Dende o punto de vista da promoción e uso do galego, que expresa este fenómeno? Expresa unha lingua galega que sempre foi unha lingua moi inserida no povo, non? É moi identificada co noso povo. E que ao mesmo tempo tamén dá pé, como digo, a que funcione esa transmisión xeracional tan necesaria hoxe en día. Temos unha lingua galega que está vivindo as súas épocas de maior esplendor en canto a competencias por parte da xente nova, por exemplo. Temos as xeracións mellor preparadas para falar, para entender, para ler, para escribir o galego. Pero logo temos un problema que é o seu uso. Esas xeracións tan ben preparadas polo sistema educativo e polo noso sistema formativo en xeral, logo, en canto poñen un pé no recreo do centro educativo ou nos corredores do instituto ou no seu tempo de lecer ou de deporte ou cando socializan, pois fan en castelán. E iso que nos leva a que temos que diseñar políticas públicas e temos que diseñar iniciativas por parte da sociedade no seu conxunto, tampouco chega como que sexa só as administracións públicas, ainda que temos unha responsabilidade moi elevada nisto, pois que induzan un ánimo, unha opción de lingua. A opción de lingua sempre é individual. Somos nós, como persoas adultas, que optamos a se comunicarnos nunha lingua ou noutra, non? Aí é onde temos que incidir, non? Temos que incidir, como digo, na xente nova. Temos que incidir tamén na xente que cada vez en máis cantidade está chegando a Galicia, desde fora de Galicia, non? E desde latitudes cultural e xeográficamente distantes da nosa. Os que chamamos neogalegos, e que temos que facer que sexan neofalantes. E animar a todo o mundo a que empecen a falar galego, sexa da maneira que sexa. Ninguén empeza a falar unha lingua perfectamente desde o primeiro día. É un proceso de adquisición de competencias, é un proceso de adquisición de destrezas, que, como digo eu, co galego chega con queres facelo, porque simplemente con poñer un pouco a orella, como decimos nós, escoitando, e logo querendo falalo e practicando a través de coller un hábito de moitas horas, pois xa tenemos un nivel de competencia bastante elevado. Logo, evidentemente, se estuda moitísimo mellor, se accede aos nosos plans formativos de cursos de educación de adultos, de cursos de educación para persoas provenientes do estranxeiro, pois moitísimo mellor. Pero todo o mundo podemos falar algo de galego. Ese é, eu creo que a gran mensaxe tamén deste ano, por vía da nosa tradición oral, por vía desa forza que as cantareiras transmitiron, como digo, ao longo dos séculos, que chega a nós como un galego vivo, como un galego vizoso, como un galego de actualidade e como un galego con futuro. Nas entrevistas realizadas aos grupos de cantareiras de Bos Aires, as súas integrantes coinciden que a súa práctica é un elo de unión emocional con Galicia, a nosa lingua e cultura. Que importancia teñen os programas de actividades e cursos promovidos dende a Xunta de Galicia? O galego ensínase en 40 universidades de todo o mundo, o galego promocionase en moitísimos países,
Por exemplo, Bos Aires é unha boa mostra, evidentemente, onde está influído pola importante colonia, pola importante colectividade galega na capital argentina. Onde hai cantareiras, hai lingua galega e hai cultura galega no en estado puro, digamos, non? E hai unha cultura galega ainda por riba popular. Iso que quere dicir? Que vai ter unha aceptación, que vai impregnar a actividade da colectividade no seu conxunto, non? E iso vai axudar a chegar dunha forma lúdica, dunha forma amable, dunha forma armoniosa e musical, nunca mellor dito, verdade? E por outro lado tamén, dunha maneira en que calquera persoa pode acceder, pode comezar a facer música, pois iso, unha pandeireta, cun cantar, aprendendo unhas coplas, quer dizer que tampouco fai falta un proceso formativo demasiado complicado para poder cantar, para poder bailar, para poder rimar un tema, sexa, como digo, como pandeireta, cunhas culleres, cun pandeiro, é dicir, a música popular, pola súa propia definición de popular, é de acceso fácil, verdade? É de reproducción non demasiado complexa, ainda que logo, evidentemente, hai grupos que o fan sublime, pero para poder empezar, para poder comezar a bailar un pouco, a cantar un pouco, pois pode facer calquera. Igual, como digo eu, que a nosa lingua, para poder empezar a falar un pouco de galego, pode facer calquera. Os grupos de cantareiras na diáspora están integradas por galegas, os seus descendentes, e tamén por persoas alleas á nosa lingua e cultura. A promoción do patrimonio material galego, como é o caso dos grupos de cantareiras, pode ser unha medida eficaz e atractiva para atraer os novos galegos e galegas á nosa lingua. Claro, por suposto que o é, e tanto que o é. Temos moitísimas das cantareiras que temos actuando hoxe por os parcos, pois son moitas veces mulleres ou homes que en inicio son castelán ou foron ou son castelán falantes, verdade? Sin embargo, a hora de reproducir, a hora de inserirse nese sistema cultural tan potente como é o da tradición oral, obviamente aí a lingua é o galego, non? Tamén vemos que é un sistema onde a veces tamén o castelán tamén cohabita co galego na tradición popular, non? Moitos destes cantares populares. Pois, bueno, é así, como a nosa propia sociedade o é, non? Como a nosa propia comunidade falante o é. Agora, a lingua galega, evidentemente, pois empasta, digamos, todas as colectividades. E as residentes do exterior son unha mostra magnífica de todo isto, non? Temos xente que cantareiras que están cantando este ano en lingua galega, pois, bueno, en Buenos Aires xa non digamos, en Argentina, pero en outros países, desde Estados Unidos ata Xapón. Temos cantareiras que en Xapón ou na India que están facendo cantares galegos sendo persoas evidentemente de latitudes culturais e xeográficas moi distantes da nosa. Muchas gracias, Valentín, por esta conversa. Hasta próxima. Moitas gracias a ti, Xan.